Hola, vamos a hacer entonces un repaso de trigonometría, ¿sí? Dignos, sabiendo que o coseno de alfa vale 3 cuartos e que alfa é maior que 90 grados e ademais a tangente de beta é 3 medios e beta é menor que 180 grados, temos que calcular todas esas cousas. Ben, cando me mandan calcular despois cosenos de alfas máis betas, tangentes de alfa máis beta, senos de 2 alfa, o primeiro que temos que facer con estes datos é calcular o seno, o coseno e a tanxente, sempre, de cada un deles. Aquí teño o coseno, entón faltame calcular o seu seno e a súa tanxente. Aquí teño a tanxente e teño que calcular o seno e o coseno. E para iso tiñamos unhas fórmulas e hai que recordalas. A relación que había, que era seno de alfa máis coseno de alfa ao cadrado, bueno, seno ao cadrado máis coseno ao cadrado, era 1. E a outra que sabíamos era que 1 máis a tanxente ao cadrado era igual a secante ao cadrado. Recordade tamén que a tanxente de alfa era seno entre coseno e que a secante de alfa era a inversa do coseno e a cosecante era a inversa do seno. Bueno, se queremos poñer tamén a cotanxente, que é a inversa da tanxente, pois tamén. Ben. Sí? Recordade tamén os cadrantes, vale? No primeiro cadrante, tanto seno como coseno como tanxente son positivos. No segundo, solo o seno é positivo, o coseno é negativo e a tanxente tamén. No terceiro, empeza por T, a tanxente é a que é positiva, o seno e o coseno son negativos. E no cuarto, como empeza por C, o que é positivo é o coseno. O seno é negativo e a tanxente tamén é negativa. Entonces, empezamos polo primeiro, dime. Coseno de alfa igual a 3 cuartos. Entonces, vamos aquí e eu teño seno ao cadrado de alfa máis coseno ao cadrado de alfa igual a 1. Se despejo, primeiro vou sustituir seno ao cadrado de alfa máis 3 cuartos ao cadrado, paso este restando e nos queda que seno ao cadrado de alfa é 1 menos 9/16avos, que veñen a ser algo así como 7/16avos. Entonces o seno de alfa será máis menos a raíz cadrada de 7/16avos. Pero nós temos que saber en que cadrante está, porque se alfa é maior que 90, donde o coseno é positivo e ademais maior de 90 grados. O coseno era positivo no primeiro, pero eso non é maior de 90. E o coseno volve a ser positivo no cuarto cadrante. Polo tanto, sabemos que alfa pertence ao cuarto cadrante. E se estou no cuarto cadrante, como é o seno? Pois o seno é negativo. Entonces isto quedarame menos raíz de 7, isto podo facelo raíz de 16, que son 4. Vale? Ahora que teño o seno e o coseno, podemos calcular a tanxente, que é seno entre coseno. O seno é menos raíz de 7 cuartos e este é 3 cuartos. Por lo tanto, me queda menos raíz de 7 entre 3, porque o 4 e o 4 se nos van. Con ter seno, coseno e tanxente, suficiente. Vou coa tangente de alfa. De beta, perdón. Tangente de beta é 3 medios. E a min dime que beta é menor que 180 grados. Entón, onde é positiva a tangente? No primeiro e no terceiro. Pero para que sea menor de 180 grados, ten que ser primer cadrante. ¿Sí? Vale. Como temos tangente, teño que recurrir a esta fórmula. 1 máis a tanxente ao cadrado é igual a secante ao cadrado. Entón, 1 máis 3 medios ao cadrado é igual a secante. Quere dicir que a secante ao cadrado son 9 cuartos, 13 cuartos. Se a despejo, temos que facer a raíz cadrada e a raíz cadrada sempre máis menos. Como estamos no primeiro cadrante, a secante é positiva. Quédame a raíz de 13 e a raíz de 4 é 2. A secante é a inversa do coseno, polo tanto o coseno tamén é a inversa da secante. E a inversa que é? Darlle a volta a isto, 2 partido a raíz de 13. Pero temos que racionalizalo, nos queda 2 raíz de 13 entre 13. Xa teño o coseno e teño a tanxente. Entonces, coa tanxente igual a seno entre coseno, vamos a despejar seno. Seno de alfa sería tanxente de alfa por coseno de alfa.
A tanxente eran 3 medios e o coseno era 2 raíz de 13 entre 13. Este 2 con este 2 se me van e nos queda que o seno de alfa é 3 raíz de 13 entre 13. Vale, xa temos seno, coseno, tangente de todo o que queremos. Ahora xa podemos ir a calcular os que nos piden, pero antes vai haber que facer un recordatorio. As fórmulas, en principio, vai vos a dar a profesora, vale? As de suma de ángulos, resta de ángulos, ángulo doble... Bueno, ángulo doble no. Ángulo doble hai que saberse. Entonces, outra cousa a recordar. Recordades cando facíamos o de 180 máis alfa, 180 menos alfa, que coincidían, sí? Se eu tiña aquí un alfa... Este seno coincidía co seno de 180 menos alfa e tamén coincidía co seno de 180 máis alfa pero cambiado de signo. Entonces, se a mí me mandaban calcular coseno de 180 máis alfa, eu sei que isto volve a ser o coseno de alfa. Pero 180 máis alfa, isto era 180 menos alfa e isto 180 máis alfa, é terceiro cadrante. E no terceiro cadrante, como é o coseno? Negativo. Entón poñemos un menos diante. E xa está, é dicir, menos 3 cuartos. Que non nos acorda isto no examen? Pois tomamos nota do formulita que era coseno de alfa máis beta, que era coseno de alfa, coseno de beta, menos seno de alfa, seno de beta. Entón, como sería no noso caso? Se eu teño coseno de 180 máis alfa. Sería coseno do primeiro, neste caso, coseno de 180. Coseno do segundo, que é coseno de alfa, menos seno do primeiro, que é 180, por seno do segundo, que neste caso é alfa. Non vos confundades con que isto é alfa e isto é alfa. Aquí o que simboliza é primeiro e segundo, vale? O coseno de 180 vale menos 1. O coseno de alfa é coseno de alfa, seno de 180 é 0 por seno de alfa. Que me quedou? Menos coseno de alfa, é dicir, menos 3 cuartos. Que pasa? Que isto é un rollo. Se me sei isto, acabo moito antes. Ese era o A. No B, dinme seno de 180 menos beta. Polo mismo de antes. 180 menos beta, podo dicir que isto é o mismo que seno de beta. Está no segundo cadrante. O seno no segundo cadrante é positivo. Por lo tanto, queda co mesmo signo. E canto valía o seno de beta? Pois témoslo calculado de antes. Seno... Ai, que cousa fixen por aquí. Cuidado, isto era beta todos, vale? Que error. Betas. Non pasa nada, vale? Non pasa hasta que pasa. Seno de beta nos dará 3 raíz de 13 partido de 13. 3 raíz de 13 partido de 13. Vale. No apartado C, dinme tangente de alfa máis beta. Bueno, este de aquí podemos facelo igual, ca fórmula de seno de alfa menos beta, pero creo que é máis fácil recordar isto, sí? Tangente de alfa máis beta, a fórmula esta é tangente de alfa máis tangente de beta, menos tangente de alfa por tangente de beta. Tangente de alfa canto valía? Pois buscámoslo. Tangente de alfa, aquí, menos raíz de 7 partido de 3. Menos raíz de 7 partido de 3. A tangente de beta era do enunciado 3 medios. Menos a tangente de alfa, que é menos raíz de 7 partido de 3, por 3 medios. Isto facémoslo na calculadora. Os que tedes a calculadora máis moderna vai vos a caer en forma de raíces, pero eu non a teño, así que deixo en decimales. Seguimos. De seno de 2 alfa. 2 seno de alfa coseno de alfa. Canto vale o seno de alfa? Pois buscámoslo por aquí. Aquí está. Menos raíz de 7 partido de 4. Canto vale o coseno de alfa? Dábamos o enunciado. 3 cuartos. E isto nos queda menos 3 raíz de 7 partido de 8, se non me equivoco. E coseno de 2 beta. O coseno de 2 beta sería coseno ao cadrado de beta menos seno ao cadrado de beta. Coseno ao cadrado de beta, onde estás? Coseno aquí.
Vou coller este, porque total a raíz vais me ir, porque ao elevalo ao cadrado, así non teño tanta fracción tan grande. Raíz de 13 ao cadrado, menos seno de beta, 3 raíz de 13 partido de 13. 3 raíz de 13 partido de 13, tamén ao cadrado. Isto nos quedaría 4 partido de 13 menos 9 por 13 entre 13 ao cuadrado. Pois sabe Dios, o que de isto? Este 13 con este 13 se me van e me queda 9 menos 4 menos 5 treceavos. Listo. E último, f seno de pi tercios máis alfa. Pi tercios é 60 grados. Entonces, seno de alfa máis beta sería seno do primeiro, pi tercios, por coseno do segundo, máis coseno de pi tercios, primeiro, polo seno do segundo. Seno de 60 hai que sabelo de memoria, e a raíz de 3 medios, o coseno de alfa, témolo por aí en algún sitio, no enunciado, 3 cuartos, e o coseno de 60 é 1 medio, e seno de alfa era menos raíz de 7 cuartos. Isto quedaríame 3 raíz de 3 octavos menos raíz de 7 octavos, pois 3 raíz de 3 menos raíz de 7 octavos. Listo. A ver se así vos refresquei un pouco a memoria.